Unha vez finalizada a construción do apeadeiro da futura estación de autobuses de Ribeira, procederase á dotación de mobiliario e a instalación dunhas pantallas de metacrilato para contar cunha zona protexida das inclemencias meteorolóxicas. O que é o apeadeiro, pois prácticamente está rematado, ora vamos a facer o que é a parte do mobiliario, da parte do metacrilato para protexer tamén de ventos do sur. Paralelamente, procedeuse xa a adxudicar o acondicionamento da parcela interior cedida por Portos de Galicia. A intención do Executivo é ampliar este espazo, polo que xa iniciaron os contactos con Portos para formalizar unha nova cesión. E tamén está adxudicado o que é o interior de esa parcela que nos cedeu Portos e que eran antiguas chabolas. Espero que comecen xa en breve. A empresa me comunicou que está acabando, rematando as aceras de Cubeliño, tan pronto remate empezará aí, e despois agora estamos en conversación xa con Portos tamén para ampliar ese espacio pechado con un novo espacio de 70 metros cuadrados que podía formalizarse dentro deste mesmo ano e co cual o ano que ven tamén podería ter ampliada esa zona de espacios que agora vamos a ter, que son as antiguas chabolas que ali había,